12:19 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. De seguida nos situamos aí en Cangas, non son para falar dese calote, senón tamén para seguir pulsando as consecuencias de Martiño, pero agora estamos aí nese templo, un dos máis importantes de Santiago de Compostela, Colexiata do Sar, bueno, pois na que trataron de entrar, Diego, aí os amigos do Alleo, forzando a porta, non contaban con que non é unha porta calquera, non, compañeiro? Efectivamente, Rocío, estamos aquí na entrada principal desta Colexiata do Sar que foi obxectivo de roubo. Estamos con Ricardo, que é o seu párroco. Que tal, bos días? Hola, que tal, bos días? Ricardo, intentaron entrar, pero non o conseguiron, non? Non o conseguiron porque, bueno, non é un sistema de última tecnoloxía, pero o sistema de seguridade sempre funcionou. Contanos un pouco, que foi o que pasou en liñas xerais? Como foron os feitos? Pois na noite do martes ao mércores, seguramente cara ao final da madrugada, hai unha veciña que escuitou como ruidos moi fortes en torno ás 4, 4:30 da noite, pois alguén cunha pata de cabra intentou entrar na Colexiata. Intentou uno por esta porta onde estamos, aquí é a porta principal, tamén pola porta norte, porque notase unhas pequenas marcas das ferramentas, pero bueno, que non o conseguiu, non deu entrado. Vemos que, claro, que aínda que non o conseguiron, con esta pata de cabra, como ti ben dicías, deixaron varias marcas e fixeron pois estragos, non, nestas portas. Sí, porque ao final o que é un pouco unha desfeita, non? O sea, é unha mágoa que por intentar coller o que houbera na igrexa, que tampouco hai nada, porque hai os bancos de madeira e tal, e a pedra non se leva, non a van levar, pois deixáronos un recadiño bastante importante. Pois se podemos, Ricardo, imos intentar, compañeiros, pechar estas portas para que vexades como é este sistema de seguridade que, se por unha parte é rudimentario, por outra parte tamén é eficaz, non? É eficaz, é moi eficaz, porque ao final demostrouse estes días, non? Son portas de madeira maciza, reforzadas con ferro nalgúns puntos, e o que teñen son trancas e cerroxos de ferro. Fallos do directo, medio enganchouse. Entón, nada, ponse así os ferros, as trancas. Estamos vendo de, agora que tamén pasou isto, pois poder, ao mellor, añadir alguna cousa máis. Pero, bueno, en caso de que lograran entrar, tamén temos sensores, temos alarmas, é dicir, que tampouco iban conseguir facer nada, porque hai cámaras, hai alarmas, sensores, están conectados á central de alarmas, e, bueno, pero, bueno, máis ou menos, este é o sistema que temos, que é un sistema que é como moi rudimentario, pero ao mesmo tempo é moi eficaz. É prácticamente medieval. Eu non sei canto tempo terá isto, Ricardo. No, os ferros os puxo don José, o meu predecesor, pero notase que, bueno, que un pouco é seguindo a filosofía un pouco de sempre. Segundo dicías, claro, aínda que tivesen logrado entrar, dentro hai cámaras e hai alarmas de seguridade. Exactamente, hai cámaras, hai sensores de seguridade, e bueno, que a central de alarmas está conectada e que non poderían levar moita cousa, estarían avisados, e tampouco que dentro da igrexa teñan moito que levar. Os bancos, nada máis. E, de feito, ata intentaron levar, que finalmente non o fixeron, como unha tubería, pensando que podría ser de cobre, segundo me comentabas, non? Sí, hai un canalón de PVC aí tirado que, como está pintado como imitando cobre, nos pensamos que intentaron levar pensando que fora de cobre, cando viron que era de PVC o deixaron tirado. E claro, non sei se daríades parte a un seguro, porque de algún xeito haberá que recuperar estas portas de madeira maciza, non? Exactamente, sí, demos parte ao seguro, que, pois, como todas as propiedades, pois tamén temos asegurada a igrexa, bueno, pois estamos esperando a que veña o peritaxe, pero xa algún veciño da parroquia, colaborador da parroquia, que é carpinteiro, dixo que é un arranxo complicado, pero que, bueno, que vamos a intentar facelo. Pois moitísimas grazas, Ricardo, por atendernos. Compañeiros, este un pouco a situación, o que pasou, estes feitos, este intento de roubo dende esta inexpugnable, polo momento, Colexiata do Sar. Pois, sen dúbida, gran palabra para describir esa porta, compañeiro, porque efectivamente, María, dicía aí o párroco, bueno, non será a última tecnoloxía, pero funcionou. Bueno, é que o máis sinxelo e o tradicional moitas veces é o máis eficaz, sen complicacións, xugando coas leis da física e con eses ancraxes na pedra que ou reventan a pedra, que suporía reventar o templo,
Non é a primeira vez, de todos modos, hai insistencia, hai unha paixón moi escura polo románico, porque é un templo que sempre é obxecto, non, de intentos de roubo. Ademais, falamos aquí algunha vez de que hai moitas igrexas últimamente que había como unha vaga de roubos en pequenos templos que estaban denunciando os propios párrocos. Claro, Manel, aí dicían que utilizaron, como era, pata de cabra, non, para tratar de reventar esas trancas, non, de ferro, pero entendo que iso será moi complicado de facer con esa ferramenta, non? Estes non tienen idea de obras. Porque a porta xa ve desde fora, eu vine a veta, me parece que era roble, o sea, carballo do que había que antes. Unha porta de 50, pero para onde me vas ca pata de cabra se esa porta non é dun centro comercial? Unha porta dun carpinteiro feita de fai moito tempo, eso non hai quen la reviente. Ora tamén, meterlle un amaño, o amaño non vai ser barato, que tiemble el seguro, Porque, menos mal que non toca que na miña zona, cambiar a me vai porta tocar. enteira. Habería que cambiar a porta enteira. Home, para un bon amaño, os largueiros que sufriron valía a pena, seguramente van a mañala en plan barato, tratando de seguro, faceránlle un canal e meteránlle un empate encolado. Bueno. Ahora habría que cambiar o largueiro completo de arriba abaixo. Pero que eso que lamenta moitas veces os párracos, non? Que dicía aí Ricardo, que seguro que pensaban que era de cobre algún elemento que había aí no altar, que por descoñecemento, ao final, o que fastidian, pois é unha porta que probablemente tivera bastante valor. Pero vamos a ver, pero aquí de que estamos falando, que xa non hai respeto por nada, xa non é que leven a pobre de Santa Rita de Excursión cada 3x4. A Santa María Real de Sar. Xa. O sea, un dos monumentos románicos de maior valor deste país. En que estamos? Pero yo vas a explicar E a la vai ca palanqueta. pata de cabra. Explica yo a historia que tens, explica yo. E habendo cámaras dentro, O que acabas de decir ti, Manel, espero que non o fagan. Porque non estamos falando dunha porta calquera. Estamos falando dunha porta, e volvo a decir, de Santa María a Real de Sar. Claro, pero o problema, Entonces, te digo como traballan os bueno, pois vasme ver en manifestación a min ca pancarta. Daba a sensación de que os cacos últimamente, non, con tema das igrexas, das capillas e demais, eu penso Que teñen unha obsesión. eles teñen a idea De de que que igual hai. nos cepillos ou nas caixas das... Efectivamente, que hai efectivo, que ao final hai... Ou a mellor levas algo Porque que os bancos, como decía os bancos non nos vas levar, como decía o párroco, que aquí dentro o único que había de certo valor, que non é valor, pero son os bancos. Bueno, é que está me lembrando que outro día falábamos desa igrexa Santa María de Oia, creo que era, onde tamén era exactamente a mesma historia. Reventaron a porta, non conseguiron entrar, pero a porta pois quedou mal. Pois, por certo, os amigos do Alleo saben que non descansan, a súa imaginación tampouco, porque 12:26